Amigos, benvidos ao Galego Mola un día máis. Hoxe trae unha receita moi sinxela, bueno, como a todas as que me gusta facer, xa o sabedes. Pero esta en cuestión pedistesme moito na miña canle principal de Isa Shopaholic porque ali nas historias comparto o meu día a día. E esta receita en concreto fagoa moi a miúdo porque me quita de moitos apuros, sobre todo pas ceas, porque a miña cativa encántalle e como se fai nun periquete, pois claro, xa me arregla a cea ou un entrante ou un primeiro, depende de cada un. Hoxe vou facer uns garabanzos con espinacas e tomate pa chupar os dedos. Espero que vos guste moito, que o fagades tanto como a min, e se subides foto ás redes sociais, etiquetádeme e así podo a ver. Un biquiño moi forte, hasta o próximo venres. Chao! Os ingredientes son tres, nada máis. Unhas espinacas, neste caso son da horta, pero tamén vos sirven do supermercado, claro. Un tarro de garabanzos que xa veñen listos para cociñar. Se prefires, tamén os podes cociñar ti. Telos a remollo da noite anterior e despois cocelos. E por último, unha lata de tomate natural triturado. Mirade ben que sea un natural bo, que só leve o máis esencial, tomate. Como vos decía, estas son espinacas da horta, daquela eu empezo escollendoas un pouco e picándoas ben miúdas. Despois quito os garabanzos do tarro e pásolle unha auga debaixo do grifo. Este tipo de garabanzos de tarro tamén os podes ter a remollo durante 2 horas e así facilitan máis a dixestión. Nunha sartén con pouquiño de aceite, engado as espinacas e deixo que se vayan facendo. Xa vedes que merman, parece moito conto, pero despois quedan sen nada. Engádolle media lata de tomate triturado e deixo que se faga tamén, porque como é o natural, hai que deixar que se cociñe un pouco. E pouco máis, simplemente deixo que se faga el solo e vou removendo de vez en cando. A min gusta engadirlle un pouquiño de allo picado, dalle un toque que me gusta moito, pero podedes prescindir del tamén, como vos guste máis. E por último, engado os garabanzos. Mezclo todo e deixo que se cociñe un pouquiño. E isto é todo, xa vistes que sinxela, agora quédame empratar nada máis. Mirade que pintaza, por favor, xa vos digo que a miña nena encántanlle, e a min tamén, desde logo. E outra versión que vos dou, por se vos apetece, que a min tamén me gusta moito, é engadirlle un chourizo. Picámolo en cachiños miúdos, engadeslle por riba e xa está moi bo. Tamén lle poderías poñer un ovo cocido, xamón serrano, o que queirades, vaya. E agora xa estou á mesa. Vou disfrutar deste prato, que vos digo que está moi bo. Facedio e xa me diredes. Mirad, acompaño os garabanzos destas galletas que se chaman mariñeiras e son con sementes de chía, tan ben boas, por certo. Pois espero que vos gustara a receita, deixádemos vosos comentarios abaixo, suscribídevos á canle e espero vos en Facebook e en Instagram tamén. Un biquiño moi forte e vémonos o venres que ven. Deica logo!